Dentro do Plan Move a Illa inclúese a posta a punto deste aparcadoiro disuasorio da Praia do Vao, xusto carón do único acceso por terra ao municipio. A súa intención primeira é ofrecer, sobre todo ao visitante en este caso, pola súa situación, tamén aos veciños e veciñas, a posibilidade de un emplazamento para os seus vehículos e que despois se poden desplazar por todo o noso territorio de unha forma máis cómoda, en bicicletas privadas, en bicicletas públicas. A mellora contempla a creación de 875 prazas sobre un xabre compactado e a sombra de 150 árbores. Esta mañá o alcalde insular guiou pola zona o delegado do Goberno en Galicia, xa que a actuación financiase nun 70% con fondos estatais. En total, ascende a 800.000 euros. A illa se vai a convertir nun referente, desde logo, en Galicia con respecto a este tipo de actuacións, porque non hai outro concello que teña actuacións nesa liña, e por iso as queríamos coñecer. O proxecto inclúe tamén no seu orzamento un novo treito de carril bici. A illa é perfecto para isto e, polo tanto, creo que vai ser un dos que vai a poñer esa primeira pedra no camiño, sobre todo de avance en mobilidade sostible. O delegado fala da illa como exemplo a seguir. Un referente esa illa de por sí, non só de cara ao verán, sino agora tamén de cara ao inverno, para esa mobilidade sostible, para eses carris bicis, que vai a ser a liña na que está traballando precisamente o Ministerio, en aforro enerxético, en transición ecolóxica, onde verá, e estou seguro que aquí na illa vai a ser en breve, todo o que son eses investimentos tamén para vehículos eléctricos, estacións de vehículos eléctricos. A posta a punto deste aparcadoiro rematará a máis tardar a comezos do mes de xullo. Despois, o goberno local quere instalar aquí un posto de bicis de aluguer. O obxectivo está claro, gozar da illa deixando a menor pegada posible.